Medren, e hoxe, aquí nas Illas Lobeiras, o grande Xurxo Souto. Que nos podes contar, Xurxo, do día de hoxe, a túa primeira experiencia en pisar estas illas, non? Grande non son moi pequeniño. Eu son un terrícola, e como a maior parte das persoas da miña xeración, dos habitantes de Galicia en xeral, casi non sabemos nada do mar. E son moi afortunado por esta iniciación. Pasamos tantas veces camiño de Fisterra ou camiño de Carnota, víamos esa manchiña no medio do océano, e resulta que esa manchiña pequeniña é un mundo, é o eixe central que explica o que é o noso país. Xa sabes, se tío que acudir esa cita, Galiza non é un fin da terra, é un centro do mar. E gracias a ti, Xosé, a tua generosidade e a tua cantiga de Leviatán, estamos aquí agora iniciándonos na gran viaxe que é o interior de nós mesmos. Coa sorte de que tamén me acompañe a miña familia. Grazas por tanta felicidade. Bueno, como ben sabes, estes vídeos forman parte de un canal que teño en YouTube que se chama Cántiga de Leviatán. O Cántiga de Leviatán é o meu pequeno barquiño no que traigo pois a xente da cultura aquí, facer ratos culturais. Hoxe estás ti, a verdad que é toda unha honra. Seguramente que toda a xente que lle dé ao play vai che coñecer, pero se houbera alguén que non che coñecera, como definirías ti a Xurxo Souto? Pois son o que se chama un enxarmante, unha persoa curiosa. Nací nunha cidade de barco que é a Coruña, esa pedra chantada no océano. Estou, como todos os meus vecinos, rodeado dun universo maravilloso, e a miña obriga é compartilo, contalo por todos os medios que sexa, con música, con historias, con libros, pero antes de contar hai que escoitar. Desgraciadamente a min na escola ninguén me falou do mar. Grazas a que fun escoitando, pois aprendín de sabios que te coñeces ben, como Serafín Mourelle, os nomes dos mares de Irlanda, ali onde está o mar das Galiñas, o mar do Candil, como Mesejo de Fisterra, aprendín as historias da Galega, que é esa illa pequeniña que está ao norte de Madagascar. Mesejo de Fisterra que salvou a vida a toda a tripulación, porque falaba galego, como os guerriñeiros da Frelimo, ou gracias ao grande Cociña, o que afina os acordeóns en Perlío, pois soben as historias de música dos galegos ao redor de todo o mundo. E onte mesmo estive en Carnota, na librería Chorima, eu contarme as historias que o máis importante que a min era a libreira, Jéssica, que leva 12 anos, ou 12 anos de cociñeira navegando nos buques oceanográficos, e que últimamente estivo na canle, no estreito, no barco de salvamento marítimo das Alxeciras, atendendo a toda a xente, a toda esa xentiña que ven de África en cayucos. Decía que a maior parte do seu soldo gastaba en cueiros, pois sabían que iban vir con rapacinos pequechinos. Historias, ás veces duras, pero sempre maravillosas, que nos falan deste universo que non acaba diante da nosa cidade ou da nosa aldea. Non, abranquen ao mundo todo, porque, insisto, ti ben o sabes, Galiza é o centro do mar. Eres músico, formas parte de un grupo mítico. Non sei se podes falar algo dese grupo mítico. Sí, os diplomáticos, os diplomáticos de Monte Alto. Como dicilo? O Rock Bravú. O Rock Bravú. Sí, naquele tempo decíamos, vivimos no cu do mundo, pero temos bravura para tronzar o universo todo. Sempre nos están dicindo que non valemos, que somos periféricos, periféricas, somos marxinais, que o centro está no outro lado. Se tes cartos, estás no mundo, pero se non, todo bon se fai fora. As películas en Hollywood, a política en Bruxelas, os maquinillos en Xapón, e non sabelas vir. Se vos non somos o centro do mundo. Temos creatividade, temos valor. Somos dun barrio feo. Cando a xente vai a Coruña non vai a Monte Alto, vai a ver o Obelisco. Pero a pesar de que teóricamente é un barrio feo, estamos cargados de historias maravillosas. Puxemos, era feo, pero estaba a torre, estaba o mar, estaba o cárcere, en fin, puxemos a valor o que tiñamos na casa. O guitarrista Uni era heavy, ensaiaba nunha corte de porcos en Monte Alto. Mataban o porco e entraban os heavies co súa distorsión, pois ia cheando o porco que penetraba. Pero Guni ensaiaba era heavy, pero os pais eran de Aranga, da banda de Betanzos, e cantaban pezas en xeves tipo E pousa, Rómulo era seguidor dos chichos e dos chunguitos. Carmen, voy a tener que emborracharme, pero os pais viñan de Viveiro.
de Chavín. Nos gustaba a música de verdade, a ranchera mexicana. Agua del pozo de la Virgen mexicana, para que aprendas a querer. Eu andaba na música folk e non quedaba nada canadiante, pero logo descubrín que o meu avó, de Perillo, fora fundador dos Satélites. Así foi que empezaron papá e mamá. Misturamos todo iso, en vez de facer o pop de provincias que se levaba, dicíanos que era imposible que un grupo na Coruña que cantase en galego que lle fose ben, pois foi nos ben. Cachando os tópicos, a heterodoxe, cruzamos a Ponte Pasaxe e encontrámonos con conxuntos de toda Galicia que facían o mesmo. E foi onde naceu o Bragú. Já pasaron casi 30 anos e, en fin, damos aos deuses grazas por tanta felicidade. Cantos CDs saliron de... Bueno, daquela LPs, non? Sí, o primeiro disco que fixemos chamábase Arroutada Pangalaica. Ese sentimento interior de vehemencia que se sentía por todo o país, a necesidade de Coruña coñecer o que pasaba en Viveiro, ou dende Viveiro saber o que pasa en Berín, pero non sabemos, ninguén nos informa. Sabemos o que pasa en Londres ou en Berlín, pero unha rapaza dos Mallos na Coruña non sabe o que pasa en Beade, en Vigo, e non é dereito. Depois, o segundo disco chamouse Parrús, que era ese ambiente nocturno intenso, esa intensidade que fervía na noite. O terceiro chamouse Avante Toda, que estaban as cousas do mar. E por fin, o cuarto, o último, no que eu estive cos diplomáticos, chamábase Capetón. Esa xeografía que debíamos ter aprendido na SB, pero que aprendimos xa de maiores. Hai nomes en galego para todos os mares do mundo. Ao mellor un mariñeiro do Berbés ou do Muro non sabe onde queda Río Torque, que é precioso, por certo. Pero sabe onde queda Capetón, o nome en galego do mar de Cape Town, Cidade do Cabo, Sudáfrica. E entre Escocia e Islandia, como ti sabes ben, hai un petón que para o ver ten que ser un atlas dos vós e con lupa, pero que ten un nome en galego. Os de Marín chamanlle O. Temos dereito a coñecer tanta maravilla. A parte de ser músico, que bueno, con ese grupo tuvestedes moito éxito, por certo. Creo que todos os vosos fans estamos pedindo a ver se sale un día unha recopilación con eses éxitos dos diplomáticos de Monte Alto que nos fan moita falta nas nosas discografías particulares. A parte de ser músico, tamén foches actor. Aí quero que enlaces esa parte túa de actor que a Costa da Morte, porque todos estivimos actuando no mesmo corazón da Costa da Morte que a Lase tamén. Claro, en Porto Sás, pero non son actor, facía de min mesmo. Naquela época facía con Sofía Labañón, que teru un programa de radio que era a Tropa da Tralla en Radio Coruña. Entón chamaronme para facer de min mesmo e facía o furacán de Porto Sás. Pero o que máis que unha cuestión persoal, penso que é unha cuestión colectiva, creatividade en colectivo. Somos un pobo de artistas. Os diplomáticos foi maravilloso, pero podíamos ser nós ou podían ser calqueres outros rapaces ou rapazas que en tempo non se levaba de Monte Alto ou de calquer barrio de calquera cidade. Somos un pobo de artistas, estamos cheios de creatividade. O único que necesitamos é coñecimento e un chusco de orgullo. Ti, hoxe, diches-nos coñecimento eito e nos estás inxetando moito orgullo, de verdade. Bueno, temos diante nosa a un locutor de radio fantástico, porque a verdade é que é un gustazo escuitarte. A un músico alucinante cando te escuitamos no palco cantando ese non chasquero, o Berbés, como é? Sí, unha vez fixemos, eso sí que me gusta contarlo, máis aquí no centro do mar. Aí veñen as nenas molladas que cos diplomáticos ese sentimento cutre de localismo, de Coruña, Vigo, fútbol. Como pode ser que a relación entre as cidades máis importantes de Galicia, 9 habitantes, estea supeditada a 4 rapaces que tomaron 4 claretes o día de fútbol? Porque non había unha comunicación directa. Que interés había que nos levásemos mal? Eu afirmo que non é que Coruña e Vigo sexan cidades irmáns, non, son a mesma cidade. Dende os ollos do mar é o mesmo. Un barco que cruza o Atlántico lle máis dá facer o gasoil en Vigo que na Coruña. É o mesmo. E logo, a xente dos barrios, xente da aldea, que viñemos das aldeas para traballar na cidade. Unha persoa, unha rapaza do Calvario en Vigo é cuspidiño a un rapaz dos Mallos. Un rapaz de Labañou é cuspidiño a unha rapaza de Teis. Entón, chegamos, cando cheguei a Vigo, e baixei pola ribeira, ese mundo oscuro, era fascinante, era como entrar en toda a historia do océano. E esa palabra tan fermosa, Berbés. Pero claro, non éramos que ler máis unha canción ao revés. Eu só vou que coller un clásico, a Bonnie M, o grupo da parte de Rotterdam. Aquela canción que se chamaba Belfort, nos adaptámola e fixemos Bandan lara na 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 Berbés, na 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 Berbés. Logo coñecín a Bob, o cantante de Bonnie M, no lugar. E dixeme, mire, nos facemos esta canción, pero falaba ben o castellano.
pero non unha burla, isto é unha homenaxe aos mariñeiros que andan polos mares, xe un pouco tímido, mas non sei se me entende, o Bob, o cantante Bonier. Como non te vou entender? Se antes de ser cantante fui mariñeiro, nos petroleiros. E canto che me gustaría agora, nos meus anos, volver, deixar os escenarios e volver, como fixen en Aruba, a navegar polos mares do mundo. Foi moi bonito. Ver, ou pra Porto de Vigo, ou pra Porto de Vigo, teño océano todo atrás, eu vou pra Porto de Vigo, avante toda na máquina, de que che feria Villacora, estou ben chea de mar, eu vou pra Porto de Vigo. Músico, locutor de radio, pero aparte, escritor. Fálanos un poquinho de todos os teus libros, porque son moitos, ademais. Escritor, claro, son escritor porque como tiña conxuntos diplomáticos do Monte Alto, andaba polo mundo, escritaba historias. Non hai cousa máis bonita que ter un grupo musical. Andar polo mundo e apañar esas historias. E todos os libros contan o mesmo. O primeiro chamamos a Tralla Routada, o segundo Fumareu, é esa descoberta deste noso país que é tan vizoso, tan rico, tan variado, tan intenso e que é moito máis extenso que esa visión parcial que nos dá a televisión e os grandes medios de comunicación, que sempre están insistindo en tópicos absolutamente destructivos e repugnantes, como iso de que o galego non vale para o rock and roll, por exemplo. Agora é peor, porque agora a xunta di que o galego non vale para as matemáticas. Ou eso, a rivalidade entre Vigo e Coruña, etcétera, etcétera. E, claro, xa des polo mundo está aí o océano, batendo de brozos. Entón, con toda humildade, grazas as historias que lle escoitei a Xosé Iglesias, cando me dixo que subiu a Rocal, onde se miden as ondas máis altas do mundo, máis de 30 metros, e neses mares tan desolados, tan tristes, tan duros, ele dixo, estou na casa, porque Rocal era cuspidiño o Conde Marín ao Sintolo de Fisterra. Fixe un libriño chamado Contos do Mar de Irlanda, con crónicas de moitos mestres. A veces dime que ese libro deixa unha sensación de tristura de un mundo que se vai. Eu penso que todo o contrario, é reivindicar ese mundo que ten que ser alicerce do futuro. Porque o mar non é o pasado, o mar é o futuro que temos, o único futuro. Pensa, que é a empresa máis importante que temos aquí? Inditex, se dá un día routo a Marcio Ortega, que non lle dea, leva Inditex a Singapur. En Vigo andan que lle levan a Citroën a Eslovenia ou a Marrocos. Pero non se pode levar. Hai que poñer en valor. Surso, viuse ora perfectamente na pandemia. Quenes foron os que estuvemos traballando? Quen surtió os supermercados de peixe? Que é Galiza, aínda que a xente crea que non, senón mar e terra. Claro. E aparte que no mar, sí que somos o número 1. No mar, no teu traballo diario, todos os traballos son medinos, efectivamente, pero ti produces a excelencia. Porque o peixe que ti recolles no mar de María Antonia é o mellor do mundo. Falase moito, e falase ben, que como na India, un microcrédito, unha comunidade deprimida, en mans das mulleres, iso emerxe. Isto acontece aquí. Falemos das mariscadoras. Decíame na Ría de Vigo, precisamente, que cando abrían a veda, esquilmaban todo nun día. Esta xente da Citroën iba ali a facer a marea. Agora non. Agora, grazas ás mulleres da Arousa, as mulleres de Cambado, o mar, ese produto, o marisco, ese produto extraordinario, está xerado dunha forma coherente, dunha forma colectiva, que é un ben común, e dunha forma moi digna, para producir o millor marisco do mundo. En vez de poñerse en valor a estas mulleres maravillosas, de que se nos fala? Piscifactorías. Pues a piscifactoría, como se entregan a nacos de ría a multinacionais chinesas e norueguesas para producir un subproduto? Peixe de piscifactorías, mellores rías do mundo, alimentado con antibióticos. Iso temos que saber. E iso que quixen contar nos libros. Depois o último libro, naquele momento, chamase Chiruca Macallás, é unha patroa de pesca, que as mulleres andan tamén ao mar, que subiu, como non, ao Rocal de Xosé. E ali escoitou cantar a serea, pero non é María Suárez, a que escoitas ti en Caneliñas. Non, é Mami Guatá, a serea negra, porque se na flota galega navegan agora moitos rapaces, de Senegal, casi todos, pues teñen que navegar tamén os seus mitos, e temos dereito a coñecelos. Pensade, nos nosos avós emigraron a Suiza e Inglaterra. En Suiza e Inglaterra tardaron máis de 30 anos a saber que existía cultura galega, ata que foi Mercedes Peón, Uxía, hasta que foron a rapaz, que non nos pase o mesmo. Somos xente natural cosmopolita, e o único que temos que ter é os ollos abertos e nos en valor, porque somos e compartir, e ser felices.
Fai 2 semanas estuvo aquí o mestre Ansongueira, os estás ti, e che quero facer a mesma pregunta. Por que ese Xurxo Souto terrícola mariñeiro? De onde sale esa paixón tan grande que tes polo mar? Tiñas familia mariñeira? De onde sei a paixón que teño polo mar? Porque está aí. Porque non é normal que saíse da miña casa, aí nas Atoches, en Monte Alto, dese un paseo e vise todo o océano diante de min, na torre. E non é normal que todos que estaban diante de min, ese mar, que logo descubrí que foi a orixe propia da Coruña, o motor económico da Coruña, de Galiza, todo, ese mar non me falou ninguén na escola. Pois non deixei nin na XB, nin en Parabolitos. Non é normal que recibamos unha educación tan mala. Algo ten que ver, quizá, que vivimos nun estado que ten a capital máis lonxe da ribeira de toda Europa. Ata Viena, en Austria, que está nun estado interior, que está máis perto do mar que Madrid. Entón hai un problema. E para min eso, considérome un ignorante. E ata que aprenda un poquinho máis do mar, non seré unha persoa culta. Por eso este día está sendo unha cátedra, unha iniciación. Bueno, Cátedra é o teu libro que yo recomendo a todo o mundo. Bueno, este último, por suposto, o de Chiruca. Como é? Chiruca? Chiruca Macallás. Macallás. E Macallás, por certo, é o nome dunha das pedras que rodean a Torre de Hércules. Efectivamente. A Torre de Hércules é un monumento da humanidade, pero ninguén nos explica que ali están os Macallás, están os... Toda esa toponimia maravillosa. O Xogadoiro. Pero o de Contos do Mar de Irlanda é a Biblia. Para min é unha Biblia. Eu teño na casa, é un dos libros que está sempre ao lado da miña mesita de noite, porque non sei cantas historias hai, Xurxo, cantas historias maravillosas. Pero historias que te coñeces. No, historias que descoñece todo o mundo. Eu creo que é un libro que deberían de ler de lectura obligada nos colexios, para que a xente aprendera un pouco que foi ese maravilloso porto da Coruña, non? Eu me acordo cando tiña 15 anos, salindo aquí da Costa da Morte, que estaba cheo de barcos de baixura precioso, que isto era unha maravilla, pero cheguei a Coruña, desembarquei na estación de autobuses, esa por esa rúa a que está no Corte Inglés, como se chama? Juan Flores, non, como se chama a rúa que vai do Corte Inglés a Casa do Mar? Ramón y Cajal. En Ramón y Cajal. E vías esas antenas, entrabas na lonxa que antes che deixaban entrar, que ahora sabes que non se pode entrar. E todas esas antenas era maravilloso. Ese mundo todo, ti subeches concentralo moi ben nese libro, e non solamente descubriches esa Coruña, sino descubriches unhas historias maravillosas, que me gustaría que contaras algunha, como, por exemplo, o Titanic. O Titanic, que sale o Titanic. Pero antes disso, como estou aquí moi cómodo, non comentar algo políticamente incorrecto, pero que considero que é unha realidade e que, insisto, penso que debemos compartir. Eu sou un ignorante. Sí, sou un ignorante. Se vivo nunha parte do mundo onde o fundamental é o mar e ninguén me falou do mar na escola, recibo unha mala formación. Pero como sou un ignorante eu, é ignorante a maior parte das persoas deste país que se consideran cultas. É así, porque non saben nada do mar. Claro, entón, como non saben nada do mar, ao mesmo tempo, como non sabemos nada do mar, e o mar está presente por todas partes, por exemplo, que se encontre coa tua obra fascinante e coa tua realidade, pois claro, sentimos un poquinho de desacougo, non? Entonces, claro, pero non sabemos nada. Entón, tendemos a verlo como algo pintoresco, bonito, folclórico, casi do pasado. É unha posición vaidosa para non dar o paso. Aprendamos do mar. Aprendamos de verdade, que se inclúan as cousas do mar no sistema educativo e que a xente adulta pois recoñeza e poña en valor eso que non lle contan. Foi moi importante, e falaba onte con Miguel de Lira, no tempo de Nunca Máis, en tantos feitos tan lindos, aquela cadea humana que se fixo entre Laxe e Musía, de rapaces e de rapazas, pedidos da Manciña. Uns días despois fun a Navia de Suarna, na montaña, a unha escola. Chamaron para falar tamén dun libro. Empecé a contar historias dali de Navia de Suarna, do gaiteiro Pos, un gaiteiro maravilloso, pero todos os rapaces estaban así, non se interesaban nin pouco nin moito. Cambiei de falei do mar, e todos se emocionaron. Por qué? Porque estiveron nesa cadea humana, pois sentían o mar como algo propio. Porque o mar non é dos mariñeiros, non, nin dos armadores, nin dos políticos, nin das mariscadoras, non. O mar non é de ninguén. Todos somos do mar. Eso cambia de perspectiva. E por eso na Coruña, ou en Vigo,
na alta noite, cando para o ruido dos homes, os seres humanos, que se escoita? O mar. E na Coruña que di? Orzán, Orzán. E en Vigo que di? Berbés, Berbés, Berbés. Insisto, somos uns ignorantes. Sumámonos. Non é malo asumir a nosa ignorancia. Cambiemos o sistema educativo, cambiemos o eixo dos nosos intereses. Non o poñamos en sistemas educativos copiados de fora e creemos o noso propio sistema que teña os pés mollados, aquí nas lobeiras, no centro do mar. Pois contanos aí esa historia de esas tantas que aparecen en ese maravilloso libro que é Contos do Mar de Irlanda sobre o Titanic, por exemplo, que é unha de máis das que tes aí. Esta é unha historia popular. Un rapaz que se chama Antoni estaba vendo a película do Titanic, o cine cheo, e de súpeto dixo, pero mi madriña, esa bandeira vermella que aparece aí é a bandeira que teño no prato que me regalou o meu pai. Efectivamente, non lembro agora o nome da compañía. White Star Line. Star Line. O pai, aí estamos, o pai, patrón de Gran Sol, nun lance, volveu de Irlanda, e veu no aparello un prato feitiño que tiña esa bandeira vermella, esa estrela vermella, mellor dito, no fondo do prato. Regaloulle o seu fillo, que naquela era pequeno, o rapaz foi medrando, o utilizaba para merendar todos os días, e cando chegou o momento da película, deuse de conta que ese prato procedía do Titanic. E houve unha exposición en Barcelona, referido ao transatlántico, levouno, validáronllo, con un dato, que cando o pai atopou nas redes ese prato, aínda non se rescataran, non se localizara o pecio do Titanic. Por lo tanto, o primeiro elemento recuperado do Titanic Fui por un barco galego. Fora por un barco galego. Manda huevos, e non sin saber nada, Bueno, eso todo non o descubriches ti. Esa é unha noticia moi conocida. en ese libro maravilloso. E agora contanos un pouco a túa relación directa ca Costa da Morte, porque ti estás casado cunha muller da Costa da Morte. Sí, teño a sorte de ter como compañeira a Teruca Queiro, que é a neta de Inocencio, da Ponte do Porto. E a Sonai Pilocha de Inocencio, que desgraciadamente nos deixou hai uns días, hai unhas semanas, contábame historias maravillosas. Os libros que todos temos lido, de Baña Jaén, de a Biblia, o de Ramón de Ballesteros, estamos aquí perto dos Meixidos, relativamente, se contaba Ramón de Ballesteros do Palermo, aquel barco que viña cargado de acordeóns e que naufragou nos Meixidos e que logo a noite toda estuvemos os acordeóns tocando co balance do mar, iso contaba Pilocha en primeira persoa. Historias maravillosas, con un detalle, porque aparte o pai tiña taberna en Inocencio e a avoa tiña unha salazón, unha salga en Camello, que Pilocha superaba as historias, contaba historias que non aparecen en libro ningún. E poño un exemplo. Un día estaba ceando, ceando os dous, cociñaba moi ben, por certo, e sen vir a conto, non sei por que dixo, pois no Serpent, o barco por excelencia, no frase por excelencia da Costa da Morte, dixo, tamén navegaba o familiar aquel da reina de Inglaterra que lle deu tantos problemas. Dixo, pero que me dis, Pilocha? Pero de que me falas? De que raíña? Xame, si, o familiar aquel que lle deu tantos problemas. Pero que me falas? Da reina Victoria? Si, da reina Victoria. Pero de que me falas? Do familiar ese que lle deu tantos problemas. Pero de quen? De Jacques o Destripador. Quedei alucinado. Inmediatamente, bueno, sempre se dixera, Jacques o Destripador nunca foi detido, e sempre se dixo que pertencía á aristocracia británica, ao círculo máis próximo da reina, probablemente que fose o seu propio médico. Fun consultar e o dato, e Jacques o Destripador deixou de asesinar en 1888. E o naufraxio do Serpent foi en 1890. E logo, como que non era cousa do mundo máis, no cemiterio dos ingleses, o mítico cemiterio dos ingleses, antes de retirar os corpos, cada un tiña a súa propia lápida, e todos tiñan un nome, fora un. Incógnita. Era absolutamente maravilloso. É unha fortuna de estar rodeada de personas tan sabias que daban tanto valor tamén a ese mundo extraordinario no que viviron. Bueno, Xurxo, xa que estamos aquí e tes o teu instrumento aí, o acordeón, que che parece se lle facemos un homenaxe a esas terras que temos enfrente, a Noia, e nos acordamos de Antón Avilés de Taramancos, ese poema maravilloso adicado á carpintería de Ribeira, que che parece? Parece moi ben. Veña, cando queires. Na outra banda do mar construen o navío, o martelar dos calafates resoa na mañá e non saben que están a construir a torre de cristal.
sal da miña infancia e non saben que cada peza, cada caderna magistral é unha peza do meu ser. Non saben que no interior da quilla está a médula mesma da miña espiña dorsal, que no galipote a quecer está o perfume máxico da vida, que cando no remate ergan a vela e a enxercia tremole vagarosamente no ar. Será meu corazón quen sinta o vento, será meu corazón, será meu corazón quen sinta o vento, será meu corazón, será meu corazón quen sinta o vento, será meu corazón, será meu corazón quen sinta o vento, será meu corazón. Un, dos, tres, la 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 que veñan as mozas, que veñan bailar, salgadas co zumero, cuspero mar. Que veñan as mozas, que veñan bailar, salgadas co zumero, cuspero mar. Cantiga que leva o vento, cantiga de Leviatán, cantiga que leva o vento, para bailar nas lobeiras máis salados carrumeiros, máis salados carrumeiros, ai la lelo, ai la la la, ai la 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 lelo, ai la la lo, ai la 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 lelo, ai la la la, ai la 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 lelo, ai la la lo, ai la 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 lelo, ai la la lo. Non ci veño de Mallares, que ci veño do xeito, non ci veño de Mallares, veño de tender a rede sala no medio do mare, ala no medio do mare, ai la lelo, ai la la la, ai la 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 lelo, ai la la la, ai la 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 lelo, ai la la la, ai la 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 lelo, ai la la la, ai la la la.